O vindeiro día 17 de maio en Xunqueira de Espadanedo celebrarán a primeira mostra de gando, vacún e equino, unha cita que pretende pôr en valor a riqueza deste concello. O que temos é a agricultura, é un do que temos máis é a alfarería tamén, entonces temos que recordar, volver a promover o que é todos os motores que temos no concello para poder pôr en valor e a dar a coñecer o concello. Vir xente do concello, ganaderías do concello e negocios do concello van vir tamén para alrededor, é dicir, de toda a comarca, de aquí de Castro Caldelas, Monte de Ramo e Maceda, e tamén van vir de Baños de Molgas. E nada, todos que queiran vir, que xa están todos ilusionados en vir, para pôr un stand ou traer animales para expolos ese día. Detrás desta iniciativa, a Asociación Agrogandeira Espadana, da que forman parte Antonio e o seu irmán Jesús. Os dous apostaron polo rural e hoxe xestionan unha gandeiría de 200 vacas de ternera gallega suprema. Son conscientes do momento crucial que vive o rural agora mesmo e esa é a razón que os leva a impulsar iniciativas como a desta mostra. Pois somos aún ainda bastantes agricultores e aquí, gandeiros, en vacuno e en equino, e nada, estamos nun momento difícil, como sempre, é dicir, o rural temos que volver nós, desde abaixo, facer un rexurdir, porque para darnos a coñecer e pôr en valor o sector, que iso é importante, para que a xente nova se vaya metendo outra vez, é dicir, fixando xente no rural, porque está quedando todo abandonado, entonces o importante tamén é que a xente no pobo veña para o pobo, e quede no pobo e viva do pobo. Hai uns anos en todas as casas do concello de Xunqueira había gando. A poboación triplicaba a actual. Agora os tempos son outros. En Xunqueira presumen de contar con varios reclamos para o turismo, os principais, o seu mosteiro e o Museo da Alfarería. Agora queren engadir unha cita ao seu calendario, 17 de maio, para atraer visitantes. Esa é a idea da mostra que vamos facer, que cooperamos ca Asociación Espadana que aquí nos promove, e danos moito gusto recibir a xente e a xente do pueblo, recordarlle o que era un pouco a feira que había que, por desgracia, perdeuse fai moitos anos. Esa feira, que hai uns 60 anos se deixou de celebrar, segue na memoria dos veciños e veciñas de Xunqueira. Pois había moito ganado, e aquí na feira había moito, atábanse os becerros e as vacas, unha moreira que había ali na esquina, atábanse todo aí, e despois as ovellas estaban enfrente, para arriba, e os cerdos abaixo, aí na aira esa de abaixo. Dos cerdos eu dou moi pouca fe, o que si dou moita fe é das verdureiras que se puñan desde aquí arriba hasta esa casa de abaixo, todo por aí, e dos coches de línea que viñan. Claro, os coches de línea tiñan a mitad para levar xente e a mitad para traer ganado. As vacas, os becerros, os rellos viñan por a parte de atrás, a mitad do coche de línea era para levar xente e a outra mitad era para levar ganado. E despois traían as cousas tamén, as verdureiras e eso traían na vaca do alto do coche. As verduras e eso, viñan os coches, os de línea, tiñan como un montacargas arriba, e botaban, traían as verduras e todo, traían uns fardos, eso me acórdome perfectamente. Piedad tamén era moi pequena cando ia tomar o pulpo á feira. Emocionase ao lembrar aqueles días. Pois sí, sobre 12 anos ou 13 tería cando houve feira, pero claro, vivíamos aquí mismo, onde está o hotel, había unha casa, e aí vivíamos, entonces por eso me lembro tanto do que é a feira. E recordo, como anécdota vou no contar, as pulpeiras, que sempre me fixeron muchísima gracia. Puñanse ali alrededor donde están agora esas portas de aluminio, que antes era un muro, e o pulpo antes era todo fresco, non había congeladores. Entonces, para podelo cocer e que lle cocera, tiña que dar uns golpes. Colleno por a cabeza e contra o muro, zas e zas. Logo lavaba no ben lavadiño aí po caldeiro. Tamén me acordo que os dos bares, pois era un día de negocio para eles, e facían comida, e o plato estrella eran os callos. É un recordo para todos eles porque facían con moito cariño, a verdad. E eran cariñosos, e facían con cariño, e a xente iba contenta de haber comido os calliños de Xunqueira. Agora esta mostra vailles permitir recrear aqueles días cando o pobo estaba cheo de vida. Sería bonito por un lado, pero eu que sei, que volvan esas cousas, claro.
É que non hai nada que é unha pena, si, a verdad que sí. Nin cousas, nin nada. Non hai. É que quería volver. Era bonito volver. Eu acórdome de ir cos cerdos andando a Maceda. A vender. Deso sí que me acordo. O 17 tamén haberá a presencia dos artesáns do barro, porque a alfarería foi durante moito tempo o motor de Xunqueira. Campos Ramírez eran 3 cerámicas. Suponía para aí que uns ingresos moi grandes. E se digo, foi perdendo todo. Mira, as cerámicas agora non hai ninguna. Queda a alfarería unha. Vamos, un ou dous que traballan na alfarería. Pero claro, era un ingreso moi grande para o ayuntamento. E para nós, vamos, para todos. Cando facían a tella, só para fazer a tella viñan grupos moi grandes de xente de Pontevedra a traballar na tella, porque a tella só o facían eles, os de Pontevedra. Foi desaparecendo porque, claro, por agora outros métodos para a construcción e para todo. Ademais é unha pena, porque se era natural. O que se pode agora todo é artificial. Germán traballou toda a súa vida na cerámica. Era un neniño cando empezou. Eu non tiño moita memoria, porque de rapaz ben quis traballar, entonces estaba sujeto e non podía vir a estas. Pero recórdome, unha vez, vin con becerro allí. Viñan ali outros veciños do pueblo, chegamos e atámolo, había unha moreira aí onde está ese pedrairo pequeno, 3 ou 4 becerros. Recórdome de vir ás feiras cando podía, foi esa moi boa feira aquí, sí. Recordan aqueles tempos con moita nostalgia e agardan con moitísima ilusión o día 17, confiando en que se quede xa como a unha cita fixa.